Apenas uns minutos despois de abrir, pasadas as 9 da mañá, esta lavandería situada no centro de Boiro foi vítima deste espectacular roubo. Un home encapuchado accedeu ás instalacións cun martelo e emprendeuna a golpes cunha máquina de cambio. Conseguiu arrancala da parede e fuxiu con ela. Foi unha clienta que deu a voz de alarma ao presenciar os desperfectos no local. Entrou un encapuchado, a bandarriazos ca máquina hasta que tirou con ela e levou no lombo, non hai moito máis. A min avisaronme un par de horas máis tarde de que unha clienta, unha amiga miña que veu que faltaba a máquina de cambio e chamoume, e foi o que pasou. Inmediatamente me vin para aquí e xa fui directo á Guardia Civil a poñer a denuncia. Horas máis tarde, a Garda Civil localizaba a máquina roubada na rampla de Ancados. Entre as pegadas extraídas e as imaxes das cámaras de vixilancia confían en identificar o autor dos feitos. Teñen varios sospeitosos e, ir descartando. Xente daqui do pueblo, conocen a zona. A máquina despois apareceu nunha zona deshabitada, onde hai unha depuradora, nunha rampa, e un mariñeiro que chegaba de faenar e foi o que o topou. E xa, ao final, todo, estamos nun sitio pequeno e as cousas estas noticias van voando e, ao final, boca a boca, o chaval levaba unha roupa un pouco característica que se va de conocer. Afortunadamente, a contía do roubado non ascende a un gran importe, posto que a máquina tan só contiña algunhas moedas. Peor son os danos ocasionados e o trastorno que supón tanto para o propietario como para os usuarios non dispor de máquina de cambio. O peor é os cartos que estou perdendo día a día, porque a xente chega e non atopa o cambio aquí, se non o trae, ou van a outro, ou teñen que ir buscar, ou, é un poquinho, estou condenado a estar aquí de vez en cando, polo menos para darlle servicio á xente. A ver o que me tarda agora en ver o perito do seguro e valorar os daños e poñer outra vez todo ok para seguir funcionando. A pesar do acontecido, Iván non ten sensación de inseguridade. Lembra que é a primeira vez que sofre un roubo e confía nas forzas da orde para unha pronta resolución.